A mellora de Portonovo centra o interese de Telmo Martín para os vindeiros anos. Consciente da importante labor pesqueira da vila e do seu crecente interese turístico, o actual alcalde encargou un anteproxecto que permita ver a localidade coa mellor das súas caras. Os espacios a mellorar son tres. A zona que é o porto pesqueiro en sí, ou sea, unha zona exclusiva para os mariñeiros, para a cofradía, digamos, todo o que é a avenida de Rafael Picó, co entorno que leva todo iso coa praza pública, e o porto deportivo no que é a zona terrestre, digamos. Sabedes que o porto deportivo ten un espacio aí que utilizan eles para aparcamento e tal, e todo iso hai que reformalo, e queda tamén para espacio, digamos, de deporte, pero non tan vinculado. O Executivo está mantendo reunións con diversos colectivos e veciños da vila para amosarlles o anteproxecto e ver cal sería o grau de aceptación desta macro remodelación que suporía unha importante mellora en diferentes aspectos. A zona de pesca e para outras reparacións de barcos e iso, toda esa área son 20.500 metros, a proposta é de 25.700, polo tanto aumentanse 5.000 metros, que se aumentan no dique da diante de todo o fondo que víades antes. Po Porto Deportivo de Portos Náuticos agora ocupas un espacio de 3.600 metros, a proposta é de 5.000, polo tanto aumentanse por cerca de 1.500 metros. Vamos aumentar ao mellor máis das 500 plazas de aparcamento, de novas plazas de aparcamento, que sería importantísimo para Portonovo, non? En plaza pública e zonas verdes, agora temos 3.000 metros e queremos pasar a casi 15.000, polo tanto, casi temos que, ou vamos a aumentar 12.000 metros de espacios públicos de praza para facer eventos e para disfrutar todos os veciños de Portonovo, máis todas as persoas que veñan aquí. Si esta primeira toma de contacto goza da aprobación da maioría, iniciaríase un proceso que, segundo Martín, podería chegar a durar 2 mandatos e custar uns 20 millóns de euros.